son mestra, por lo tanto teño unha enorme conciencia da importancia da educación dende os 0 aos 3 anos. É un momento psicopedagóxico fundamental para logo ter unha moi boa aprendizaxe, para construir sociedades avanzadas e moi particularmente onde as mulleres poidamos conciliar, porque isto da conciliación sigue sendo unha cousa casi exclusiva das mulleres, e eu sei que as mulleres estamos no mundo laboral, precisamos de que haxa redes que permitan, non, que poidamos conxugar a nosa vida laboral e a nosa vida familiar. Estamos hoxe aquí para dar o anuncio correspondente da financiación que vai a recibir a Xunta de Galicia como competente en materia educativa que é na comunidade autónoma, pois desa transferencia de fondos do plan de recuperación, pois para apostar por esta educación. E neste caso, pois estamos a falar de 35 millóns de euros que recibirá a Xunta de Galicia para máis de 3.400 prazas de 0 a 3 anos. Xa este 2021 haberá unha primeira transferencia de 10,5 millóns de euros e, polo tanto, máis de 1.100 familias van a haber beneficiado, pois, no día a día, no mes, en cada mes, pois, esa gratuidade e, polo tanto, tamén con esa medida conseguimos, pois, que, lóxicamente, esas familias poidan acollerse, pois, a eses postos de traballo que moitas veces teñen dificultades.